Pois moi bo día de novo. Grazas por seguir acompañándonos neste foro organizado por El Correo Gallego. Neste inicio da segunda mesa, que conta co patrocinio do Concello de Santiago, no que nos imos a centrar en mulleres de primeira aquí, na nosa cidade, no máis próximo. Con elas falaremos de referentes, de barreiras, de avances de visibilidade. Pero antes de abrir a conversa con estas catro mulleres que coñecen ben o que significa abrirse camiño e paso nos seus sectores, queremos escoitar a unha muller que xa fixo historia, que é a alcaldesa Goretti San Martín, a primeira rexedora da capital galega. Bos días, Goretti, moitas grazas por acompañarnos. Pois moi bo día, encantada de estar aquí con todas vos. Tamén quero recoñecer primeiro esta actividade, é sempre importante visibilizar os referentes femininos e tamén agradecer a todas as mulleres que están, a verdade que moi representativas, con discursos que sempre é bo que anotemos. <laughs> Vostede asumiu o cargo agradecendo ás mulleres que abriron camiño e tamén as que están por vir. Que significa ser, para vostede, que significa ser a primeira alcaldesa de Santiago? Algo especial? Evidentemente que é unha responsabilidade inmensa, tamén teño dito, é unha anomalía histórica. É dicir, chegamos moi tarde a ter unha rexedora nun concello importante como é Santiago, na capital do país. En todo caso, eu sempre o entendín como un elemento que fai necesario, que fai preciso pois esa visibilización do conxunto. Houbo moitas mulleres que estiveron antes, que ao mellor non chegaron aí xusto, pero que estiveron abrindo camiño en épocas en que no ámbito da política e sobre todo da política local, que é a política do combate da proximidade e por tanto que ten tamén moito de desgaste individual, pois houbo algunhas que non chegaron e que eu creo que xa puideron merecer non estar aí. O certo é que para min é un orgullo inmenso e a posibilidade sobre todo de que haxa rapazas novas que vexan que as mulleres podemos estar en todos os lados e de aí que eso se abra cara ao futuro e digas agora cada vez que veñen pois un grupo, un centro educativo e ven a facer unha sesión plenaria que facemos para eles e tal, pois sempre hai pelexas alí para ver quen está na cadeira da alcaldesa, non? E hai moito recoñecemento tamén das rapazas, non? Para as rapazas tamén podemos estar aquí, non? É importante. Desde o Concello estanse a apoiar accións como este foro e tamén outras iniciativas a prol da igualdade aquí en Santiago. Que papel pode e debe xogar a administración local á hora de visibilizar o liderado feminino? Eu creo que é fundamental para nós que somos iso unha administración do máis próximo ao conxunto da cidadanía, que poidamos facer ese traballo de facer, por un lado, políticas de igualdade. Temos un plan de igualdade, como acontece en moitos outros concellos e administracións do país, que nos vai marcando as pautas, dicindo por onde temos que ir, pero creamos, tamén volvemos a recuperar o que é a Comisión Interinstitucional contra a Violencia de Xénero, onde están pois representadas distintas administracións, corpos e forzas de seguridade do Estado e tamén representantes do mundo educativo e do mundo da psicoloxía, de profesionais xurídicos, onde creamos ademais dous grupos de traballo, un máis de coordinación interna de seguimento dos casos para facer prevención contra a violencia de xénero e outro máis de sensibilización e prevención, pero sobre todo tamén levamos traballando de maneira importante por esa necesidade de dotarnos de referentes e de sentir orgullo das que nos precederon antes. E de aí que ese formato de recoñecemento polo 8 de marzo, oito mulleres de Compostela, agora pasou a estar incluído no Consello Asesor de Honras e Condecoracións, é dicir, que é un recoñecemento oficial a todos os niveis, e que aí pasen mulleres que son, por un lado, referentes no ámbito da ciencia, da investigación, do comercio, e tamén mulleres anónimas que simplemente que levan décadas, non, facendo un traballo inmenso, eu creo que é algo pois moi importante, para alén de facer pois todo tipo de actividades. É importantísimo que a xente nova e sobre todo que se fagan políticas que sexan transversais, que se entendan esas políticas como algo que non pode estar pois nun servizo determinado, senón que ten que atravesar todos os órganos de goberno, non? De aí que eu tamén decidise no seu momento que as políticas de igualdade pois ia recaer a competencia na propia alcaldía, non? Para conseguir esa transversalidade necesaria. Claro, que non quede eso. políticas sociais, non? Que é o que habitualmente sucede. Claro. Eu creo que está mal esa relación directa de políticas sociais e políticas de cuidados, que teñen que ser o centro, evidentemente, de todo, pero tamén hai que facer economía feminista, tamén hai que facer urbanismo feminista, tamén hai que facer cultura pensando na representación das mulleres e as reclamacións que houbo desde moitos ámbitos, non?, de que as mulleres estaban en postos secundarizados nalgúns deses ámbitos culturais, tamén mulleres e deporte, importantísima, non?, A presenza de mulleres hoxe xa cada vez máis, pero aínda con moito por facer. E sobre todo, tamén diría que hai un ámbito en que temos probablemente o maior dos retos, que é conseguir que a xente nova non interiorice discursos regresivos, discursos de odio e discursos de involución. Eu creo que eso temos que facer un traballo importante a través do sistema educativo, a través tamén dos centros socioculturais, temos que buscar a fórmula de chegar á xente máis nova, porque realmente é aterrador os datos que nos chegan de como a xente nova pois pode xustificar a violencia machista, homes fundamentalmente, rapaces fundamentalmente, pero tamén rapazas, como eses índices continúan a subir, e eu creo que algo ademais, bueno, que veu provocado, xa o sabemos, por un discurso do odio, por un discurso terrible por parte de algunhas formacións políticas que están sendo moi irresponsáveis. Retomando as súas palabras na toma de posesión, gustaríame preguntarlle por esas mulleres que abriron camiño para vostede, que a inspiraron. Cales son os referentes de Goretti San Martín? Bueno, afortunadamente temos moitos referentes. Eu creo que é moi bo que hoxe houbo unha época, eu creo que a xente se lle preguntaba quen é o teu referente feminino e a imensa maioría da xente dicía Rosalía de Castro. Primeiro porque é evidente que temos unha persoa moi potente, poderosa, que entrou de maneira directa pola porta grande, que foi vanguarda na súa época e ademais que seu discurso está de total actualidade hoxe en día e por tanto sempre temos que dicir Rosalía. Pero claro, si nos quedamos aí, ao final quedamos, ui, que pasa? É que é Rosalía e é aquel sistema que se decía, non, das mulleres tapón, hai unha e ao seu redor non hai máis. Non, temos moitísimas máis. Eu creo que desde o punto de vista internacional, ningunha muller que se dedique á política pode deixar de recoñecer o que significaron as sufraxistas. As sufraxistas foron, pois, quen conseguiron ao final que nós puidésemos estar aquí e poder ter o dereito a voto e a partir de aí avanzar, e aí estábamos, eu creo que mulleres espectaculares, non? A Emily Davison, non, que se tirou aos pés do cabalo, non, para xustamente loitando pola igualdade eu creo que é moi importante. Tamén eu creo que hai moitas referentes moi importantes no que foi a etapa entre 1916 e 1936, a época das Irmandades da Fala, a época da xeración Nós, sobre todo mestras que estaban facendo un traballo moi importante nas escolas de renovación pedagóxica, onde éramos vanguarda por completo. Mestras como Elvira Bao, ao seu redor creáronse mestras que tamén facían teatro, que tamén eran, vamos, realmente estaban abrindo camiños insólitos. Eu creo que esas son unhas referentes fundamentais e si queremos achegarnos máis, porque ás veces parece, non, que nos dá un pouco de medo, non, achegarnos máis, conforme vai pasando o tempo, eu cada vez máis vexo que son referentes aquelas persoas das que decimos ás veces que pensaría esta muller, non? Que pensaría ela deste tema, que diría? E en épocas, ademais, en que, infelizmente, pois no movimento feminista houbo divisións ou non hai todas as unanimidades que debera para unirnos no principal, para min sempre foi unha referente extraordinaria Begoña Caamaño, a quen xustamente se lle vai dedicar o Día das Letras Galegas. Begoña Caamaño era unha persoa mecenas da cultura, amiga das súas amigas, moi xenerosa. Ela facía que a xente máis nova que tiña problemas económicos, bueno, era unha persoa que vivía co xusto, porque entregaba xustamente eses cartos a rapazas que tiñan problemas para sair adiante, e sempre para min é a representación máis clara do que significa un termo que ás veces dicimos, pero que ás veces non practicamos, que é a sororidade, ese necesario pacto entre mulleres para continuar avanzando. Así que eu, vamos, agora desde que ademais se soubo esta noticia de que vai ser a persoa destacada no Día das Letras, eu creo que hai que reivindicar, por suposto, a súa escrita, pero tamén hai que destacar o seu activismo e a influencia que ela tiña nas rapazas máis novas, que era moita. E vostede que lle diría a esas rapazas novas que aspiran igual a liderar algún día pois na política ou noutros eidos? Eu creo que o que hai que dicir a todo mundo que queira abrirse camiño na vida pública é que actúe con honestidade e que non acredite neses discursos que din que todo o mundo é igual. É mentira absoluta. Temos que combater esa desafección, temos que facer que a xente máis novas e de maneira moi clara as rapazas se impliquen na vida pública, se impliquen na vida colectiva, na vida política, e para iso é fundamental dicirlles: actuade co corazón, actuade con honestidade, defendede aquilo que creades que é verdade e, sobre todo tamén les diría que teñen que ver que son capaces de levar adiante os seus soños, que cousas que hoxe nos parecen impensables. Eu vou dicir sempre, digo, hai unha cuestión en que non conseguimos avanzar. Hai moitas onde avanzamos e logo retrocedemos, ou avanzamos e seguimos avanzando, afortunadamente. Pero hai algunha que eu espero que esta xente máis nova que lle diría, anota, porque o día que eso mude, eu creo que cambiará todo e non fomos capaces de facelo, que é o horario das reunións, as horas que lle dedicamos, o momento horario que se escolle e a cantidade de tempo que lle dedicamos a iso, sin sermos capaces de ser máis áxiles desde o punto de vista comunicativo, pero tamén sobre todo de non interromper horarios que desde logo dificultan que mulleres con sempre, pois ao final, e digo, responsabilidades familiares, que é certo que tamén poderían ser de outros, pero que ao mellor as mulleres tamén queren voluntariamente telas, e eso tamén hai que respetalo, <laughs> digamos, no sentido de decir primo, pois este horario en que teño que encargarme da miña crianza ou tal, todo iso temos que ser capaces de modificalo. Non podemos ter estes horarios super abusivos e esta dedicación de que o traballo, aínda que sexa 24 horas ao día, que hoxe é o que sempre se di, ademais, no caso dun alcalde ou alcaldesa, 24 horas ao día, para sempre, para tal. O día en que consigamos cambiar ese chip e ser capaces, non, de establecer o que sería unha verdadeira política de conciliación, eu agardo moito das xeracións máis novas e sempre lle digo, ese é o voso reto, porque nós non fomos capaces de facelo. Eu escribín sobre iso hai 40 anos e hoxe estamos igual. É, bueno, algunha das tristuras, non, que levamos, por que non fomos capaces de mudar eses horarios? Pois con esa pregunta quedamos. Moitas grazas, alcaldesa. Escoitar a súa visión pois tamén nos axuda a contextualizar esta segunda mesa. Moitas grazas por asistir e por patrocinar desde o Concello este foro. Moitas grazas. Moitas grazas a vos e, aínda que non poderei quedar, sinto moito a todo o resto da mesa seguinte, escoitarei un pouco, de todas as maneiras, tomarei boa nota do que dicides, porque xa digo, estou segura de que xa sei que houbo cuestións moi interesantes na primeira mesa, pero anotarei moi moito o destas mulleres de primeira que chegan agora. Quero darlles a benvida a estas catro mulleres de primeira en Santiago, mulleres que desde ámbitos moi diferentes, desde o deporte, desde o ámbito empresarial, as forzas e corpos de seguridade, a universidade, pois representan o talento, o esforzo e o liderado desde aquí, o máis próximo, desde Santiago. Acompáñanme Nuria Palacios Iván, que é comisaria e xefa da Comisaría da Policía Nacional de Santiago. Bos días. María Victoria Otero Espinar, é catedrática da Universidade de Santiago e presidenta da Real Sociedade Matemática Española. Hola. A miña esquerda, Rosa Blanca Rodríguez Gutiérrez, conselleira delegada da empresa Espina e Delfín e membro do Consello de Administración do Club Financieiro de Santiago. E Wendy Rey París, que é adestradora e presidenta do Clube de Ximnasia Rítmica Viravolta. Moitas grazas ás catro por acompañarnos hoxe. A min gustaríame que esta mesa fora un pouco aberta o diálogo entre as catro. Entón, desde os vosos respectivos eidos, gustaríame lanzar unha primeira pregunta sobre que atopastes no voso camiño profesional que foi especialmente difícil polo feito de ser muller. Non sei, Nuria, podes empezar. Ti que estás precisamente nun sector moi, moi masculinizado, non? Pois es cierto que es un cuerpo, una institución en la que se predomina el sexo masculino porque somos ahora mismo un 17%, 18% de mujeres, vamos avanzando año a año desde la incorporación de la mujer a las fuerzas y cuerpos de seguridad. Pero realmente en el momento de ingresar, las pruebas físicas, que es un poco lo que todo el mundo luego lleva o pone de ejemplo, que son diferentes entre las mujeres y los hombres, Como ya eran distintas, ya estaban diferenciadas, no supuso ningún obstáculo. Tengo que decir, en defensa un poco del cuerpo, que una vez que entras no hay una diferencia a la hora de la promoción profesional. Muchas veces es una renuncia personal, que es un poco por lo que comentaba la alcaldesa, que son sesgos ya interiorizados que tenemos y que somos nosotras mismas las que nos ponemos cortapisas o incluso las demoramos nuestros objetivos priorizando otra cosa como la conciliación familiar o algo así. Ese no es un obstáculo, es simplemente a lo mejor pues el avance que aún nos queda dar ese paso en la conciliación a la hora de asumir las tareas familiares que, como decía Lucía, la influencer, la ganadera, si todos desde un primer momento asumiéramos en el colegio, en la educación, las mismas tareas, no se vería diferente cuando eres adulto que tú tienes que asumir unas y tú otras. Entonces, ese es un poco el obstáculo que yo viví, pero no porque como policía lo tuviera, sino porque la sociedad lo tiene interiorizado. Y es un pouco lo que veo. Pero socialmente sí que nos segue chocando, non? Un pouco ver a mulleres en cargos como que vostede representa como comisaria. Sí que hai policías, é habitual, cada vez máis axentes, pero digamos que logo non todas chegan aí, sempre é por cuestións persoais ou... No, realmente, o sea, a nivel de Policía Nacional, por ejemplo, cuando yo entré en el año 1997 en la Policía Nacional. Mujeres en la cúpula de la policía no había. Se fueron incorporando Pilar Allúe, por ejemplo, tal. ¿Qué características o qué se podía destacar de esas primeras mujeres que llegaron a la cúpula de la policía? Que no tenían hijos. Es un dato objetivo, no es tal. Pero ahora mismo ya no es así. Lo que pasa que uno entra en una escala y luego tienes que hacer la promoción profesional que te lleva una serie de años. Entonces, hasta que pues otro perfil de mujeres hemos llegado a esa situación, pues sí que han pasado unos años. No sé, Victoria, en tu caso, tamén noutro eido como das matemáticas, que tamén, bueno, parece que as mulleres nos asusta máis, non? Estas disciplinas así STEM, porque somos minoría aínda a día de hoxe, aínda que cada vez máis estudantas. Ti como ves? Ti que obstáculos crees que ten a ciencia para as mulleres e as matemáticas en concreto? Basicamente o que ten a sociedade, a tradición e as estructuras que ten tradicionais. Entonces, nós como mulleres temos que ir saltando barreiras. É unha cuestión que eu teño a miña carreira, digamos, profesional é parecida ao funcionariado, non? Tú podes acceder como pode acceder un home, pero claro, as visións que se teñen para elixir, eu, a miña intención de estudiar matemáticas era porque en aquel momento, pues, me apetecía ser profesora de un instituto. Eu entrei na facultade e hasta que un home no último ano de carreira me dixo que podería servir para a investigación, eu non me plantexaba facer nada de investigación, é dicir, eu iba por outro camiño que tiña moi claro. E nese momento, pois dixen, por que non? E entonces di un paso hacia esa. Pero foi porque alguén dixo isto, que a maioría en aquel momento pois pensaban que as mulleres non podíamos estar digamos, en unha carreira científica. A tradición é esa, pasa o mismo, non? Despois vas saltando, eu tuve que marchar ao estranxeiro para facer a miña tese, pois, condición que tiña que ter se quería continuar unha carreira científica. E marchei. Por qué? Porque aquí non podría facelo? Pois seguramente que sí, pero era máis doado facelo en outro lado, é dicir, os plazos parece que non dabas, sempre había algo e te marchas. Entonces, claro, é unha carreira de obstáculos, despois veñen os fillos. Os fillos fan que en un determinado momento tú non podas facer, digamos, ir ampliando, non, o teu currículum, con lo cual todos os homes que hai pois te pasan pola dereita e pola esquerda. Entonces, bueno, pois son obstáculos que tú vas esos obstáculos en aquel momento quizá eu non os veía, eh? O sea, eu tiña a miña forma de bueno, non protestaba, eu facía, eu quería facer esto, en ese momento me tocaba esto, facía outro, o sea, pero claro, despois de ver desde esta perspectiva, dices, catedráticas na universidade, na Facultade de Matemáticas non había, na miña área non había mulleres. Entonces, algo hai que xa cambiou, por exemplo, gracias. Hoxe estás á fronte da Real Sociedade Matemática Española, que me imagino que será un cargo fundamentalmente representativo, pero que ten a súa importancia, non? Que haxa unha muller aí á fronte desa sociedade. Evidentemente é representativo, pero bueno, hai moito traballo detrás, non? Hai moito traballo porque ao final non é solamente a representación, unha sociedade moi grande, que temos moitas actividades e son, bueno, é importante que se vexa, non? Que as mulleres podemos estar aí como calquera outra. E hai moitas mulleres. Na asociación, na xunta directiva, me imagino. Na xunta directiva somos paritaria. Paritaria. Sí, en relación está con mulleres e hombres nos últimos anos. O sea, que sí que vai cambiando a cousa, non? Na facultade tamén se aprecia? O sea, na facultade históricamente había moitas, a ver, había, digamos, moitas mulleres porque íbamos hacia a carreira docente de institutos. Como, que pasa? Que profesoras había moi poucas. En investigación moitas menos. En investigación moi poucas. Eu fun a segunda catedrática e non fai moito da facultade. O sea, segunda antes. Que é o que ocurre? Que, por exemplo, ahora os estudiantes, estamos falando de estudiantes agora, que entran na área de matemáticas. Antes entrábamos, bueno, pois era máis ou menos de forma paritaria, porque tiñamos esa profesión hacia la docencia. Desde que a universidade, o sea, desde que as matemáticas xa teñen outra investigación, hai a transferencia, estamos na industria, tal, o papel da muller, estudiantes mulleres baixou moitísimo en todo ese. E é curioso, e por eso é moi importante polo que se dixo aquí de referentes, de facer todo este tipo de actividades que facedes e que agradezo moitísimo, é que en Galicia, na Facultade de Matemáticas, sigue habendo bastante equilibrio. Que hubo un ano ou dous que baixou, pero ahora sigue habendo bastante equilibrio. Por qué? Porque as mulleres que estamos aí nos dedicamos a traballar precisamente, irnos aos institutos, irnos aos colexios, ir ás asociacións e sensibilizar as nenas de que donde podemos estar nós, poden estar calquera. Eu son unha persona que fun estudiante dun colexio público no rural de Lugo. Entón, eu quero transmitir eso, porque, como decía a alcaldesa, non todos temos que ser os referentes e mitificar esos referentes, porque senón estamos facendo, digamos, mal, porque unha rapaza que está en o seu sitio, no rural de Lugo, pois non será capaz de dicir, ah, pois eu podo estar ali. Entón, creo que hai que, todos esos referentes, pois temos que patearnos, non? E dicir que somos mulleres normais, que non vamos a conseguir ningún premio Nobel polo noso traballo, en matemáticas non hai premio Nobel, pero o equivalente, non? O equivalente, non. E creo que, a ver, eu, desde logo, me poño como obligación facer eso. Paso moito tempo, pero eu creo que é a miña obligación facer eso. Paso moito tempo e moitas veces a investigación miña pois non se resinte, sí, pero creo que é a miña obligación o de concienciar as nenas de que donde podo estar eu, pode estar calquera, porque eu sou unha persona moi normal. E nós agradecémoscho. <laughs> Rosa Blanca, desde outro eido, o da empresa, no seu caso unha empresa familiar, pero unha empresa moi exitosa, Espina e Delfín, de aquí da cidade de Santiago. Eres conselleira delegada, tamén estás no Club Financeiro. Desde ese ámbito profesional, ti como ves o papel da muller na empresa? Aquí en Santiago e en Galicia. Bueno, yo, si quieres, te cuento mi experiencia personal de, más bien del relevo generacional, que, bueno, yo soy empresaria, tengo el 50%, soy el 50% de la empresa, junto con mi hermano Óscar. Es una empresa dedicada a la construcción de obra hidráulica y a la gestión de servicios de agua municipal. Lleva cuarenta, no, es, soy segunda generación, la fundó mi padre, Delfín, y de aquella, mi padre pues era una persona de educación tradicional. De aquella, pues, cuando él gestionaba la empresa, pues solo se dedicaba a la construcción, muy masculinizada. Y sí que es cierto que a mí no, pero a mi hermano sí que teledirigió su formación. Mi hermano le gustaba más el tema de la biología, los animales, pero mi padre, que no tenía formación universitaria, tenía las ilusiones puestas en mi hermano y decía, tú tienes que ser, bueno, muy sutil, tú tienes que ser ingeniero de caminos. Y entonces, bueno, pues, porque decía, tú vas a tener el título y yo te voy a enseñar la práctica. Y lo consiguió. Mi hermano es hoy en día un ingeniero de caminos, un gran ingeniero de caminos. Sin embargo, a mí no me veía en la empresa. O sea, a mí, claro, es que una empresa de... Había 2 mujeres y 97 hombres. Las mujeres eran la recepcionista y la señora de la limpieza. Y claro, a mí no me veía, o sea, no se le ocurría tal. Entonces no me decía lo que tenía que estudiar o no. Y a mí, sin embargo, yo, no sabía muy bien lo que hacer, y como acababa de salir empresariales, que era una carrera que tenía múltiples salidas, pues dije, va, pues lo voy a hacer. Y yo creo que mi padre dijo, a lo mejor puede encajar, bueno, y por el carácter también, bueno, no decía nada. Terminé la carrera, él, en ese momento ya había comprado la participación al otro socio y tenía el 100% de la empresa. Yo le dije, va, papá, a ver, yo, me gustaría hacer un máster. Y me dice, no hay mejor máster que ponerse a trabajar. Y dije, bueno, pues, bueno, lo valoré y entré en la empresa, entré en el área Nas prácticas. En el área administrativa, o sea, en ese momento 3 mujeres y 97 hombres. Yo era la recepcionista, la señora de la limpieza y tal. Unos años más tarde mi hermano terminó la carrera, porque mi hermano es 11 meses más joven que yo y la carrera de él era más larga, y terminó la carrera, se incorporó al área de ingeniería, o sea, al área de obras, y muy bien. Con la desgracia es que nuestro padre, pues, 2 años después, enfermó de un cáncer de pulmón y falleció, y claro, el relevo generacional pues se produjo de una manera muy abrupta, mucho más, demasiado para nosotros muy, bueno, trágica, pero bueno, no sé si el destino nos fue colocando a nosotros de una manera natural en esos puestos, pues porque estaba escrito en algún sitio que mi padre no iba a estar y bueno, 28 años después, pues ahí estamos, Óscar y yo. Y ¿Y cómo pasaste de ser administrativa bueno, hasta hoy? Bueno. Sí, bueno, estaba en el área de administración y yo sigo estando, abarco ese área, comunicación, imagen corporativa, relación con recursos humanos y tal. Mi hermano, pues área de operaciones, técnica y tal. Nos complementamos muy bien, siempre nos hemos llevado muy bien. Y bien. Yo, por ejemplo, ahora, nosotros pensamos que entendemos la empresa como un legado que queremos cuidar y para entregar a las siguientes generaciones. Yo tengo un hijo y una hija, 20 y 23 años, chico y chica, y mi hermano tiene 2 niñas, 11 y 16 años. Y yo, nosotros lo que queremos, bueno, primero, es mi responsabilidad y la de todos los padres, yo creo, educarlos en igualdad. Es que primero también en casa quieres que haya igualdad, pero tienes tú, como madre, tienes que inculcar eso, es que no queda otra. Entonces, es nuestra responsabilidad educar en igualdad y el día de mañana, quien quiera recibir ese legado o dirigir la empresa, pues nosotros no miramos el sexo. Para nosotros, el que más capacidad tenga para gestionar la empresa será aquel que la lleve. Independientemente del sexo. Ahí las empresas, si no las gestionas bien, eso es lo importante. E algún ou algunha mostra interese por continuar o legado ou de momento aínda non De momento decidiron? Es pronto para, bueno, mi hijo sí que está más, está estudiando ingeniería, mi hija ADE con relaciones internacionales. Mis sobrinas todavía son muy pequeñas, pero bueno, yo no quiero imponer a nadie, o sea, tiene que ser algo de una manera natural, non puedes obligar a nadie a... Cada uno tiene que buscar su camino y su talento y nada más. Eso, así tendrán el éxito, si no. E desas tres primeiras mulleres aí pioneiras da empresa, cantas hai hoxe? Ah, bueno, pues ahora es que, a ver, a medida que la empresa va ampliando áreas y la mujer se está incorporando a departamentos, a carreras técnicas, pues se está incorporando tal. Mira, en el área de operarios, mayoría aplastante hombres. En el área administrativa, mayoría aplastante mujeres. En el área de mandos intermedios y técnico hay un 80%, 20%, que puede ser poco, pero es que es muchísimo en este sector, porque ya es un tema cualitativo, porque ya en cada departamento ya hay una mujer, ya hay jefas de servicio, ya hay jefas de obra, jefa de obra. La persona que pone en marcha una depuradora de agua residual una vez que se construye es una mujer y su ayudante también. O sea, es que, yo es que a mí me parece tal. Sin embargo, en alta dirección somos 11 personas, masculinos, todo hombres. Pues que hay una inercia, porque no, las cosas no se cambian de la noche a la mañana, porque estas 11, primero hay 11 puestos de trabajo, 11 hombres que a lo mejor llevan 10 años, 15 años y le quedan a lo mejor otros 10 años de trabajo. Para que puedan incorporarse mujeres, bueno, primero tienen que, en todas las áreas tiene que incorporarse la mujer y tiene que haber vacantes. No, no, no vas a, o sea, Sí, que no, claro, es un, llegará, pero no es inmediato. Gracias. Y Wendy, desde, en tu caso, el deporte femenino, ¿cómo crees que repercusión social crees que tiene? Crees que está ben tratado igual que na mesma medida que o deporte masculino? Imagino que no. Que No. No. Yo tal y como planteabas la pregunta en cuanto a obstáculos, Eso, veña. Sí que es verdad que, o sea, lo que estuve pensando que, bueno, cuando fundé el club, que fue un poco, bueno, no sabía que me iba a dedicar a esto para nada, lo monté un poco como un hobby, y sí que el obstáculo principal era, no sé si es por ser joven y mujer, si las dos cosas, o ser mujer, que creo que también influye, no te toman en serio. O sea, el tema burocrático, Hacienda, en la Xunta, en el propio ayuntamiento. O sea, tú vas y tienes que pedir las cosas dos veces, tres. Ah, pero que quieres solicitar una instalación, o ah, pero que quieres montar un evento deportivo. Ah, o sea, tienes que solicitarlo 80 veces. Sí, mira, te envío el escrito, bueno, con toda la documentación. Y el departamento, ya los departamentos de deportes sí que ya suele ser siempre, la mayoría, hombres. Y bueno, sí que noté eso, que no se lo toman en serio, ¿no? Una mujer, yo creo que, sinceramente, creo que muchas veces por ser mujer y que no se lo toman en serio y que tú, bueno, tienes que repetir las cosas, pues. Que si fuera un hombre seguramente lo tendría más fácil, sí que lo pienso. Quizáis por estar a fronte dun club feminino e dun deporte máis ben minoritario tamén, non? Como é a ximnasia rítmica. Sí, despois ya tenemos esa contra claro. También, ya no es fútbol, porque, o sea, cuando planteasteis el debate sí que decía, jolín, sí que es verdad, no sé si es por ser deportes mayoritarios, pero es verdad que el fútbol, por ejemplo, masculino, ves que el fútbol femenino mejoró muchísimo, nada que ver aún con el masculino, pero bueno, el baloncesto también, pero en cambio deportes minoritarios que son de mujeres, ¿no? No son de mujeres, pero vamos. Antiguamente la gimnasia rítmica es un deporte de mujer, el fútbol de hombres, la gimnasia rítmica de... Pero a ximnasia rítmica hai na masculina? Hay masculina, ah, sí, bueno. Sí, hay masculina. Es verdad que en las Olimpiadas, por ejemplo, no está reconocida la masculina, es algo por lo que se sigue luchando, pero que, bueno, ya me perdí en el punto, pero eso, que veo que el deporte que antiguamente conocíamos como hombre, sí que veo un avance en cuanto al deporte de mujer, pero el deporte que antiguamente conocíamos como femenino no ha aumentado, ou ha aumentado moi poquito. E como foi o teu camiño profesional? Ti facías ximnasia rítmica, supoño, non? Sí, bueno, hasta chegar a ser adestradora. Sí, de aquella época, la verdad que el nivel aquí en Galicia era súper bajito. Y nada, sí que es verdad que yo vine aquí a estudiar, como me imagino que como muchísimos. De hecho, vine a hacer psicología, hice psicología y me quedé, la verdad es que tenía claro que me quería dedicar a eso. La gimnasia al final la tenía un poco como un hobby, monté el club básicamente por necesidades, porque veía un poco que la gimnasia se tenía aquí como... Se hacía gimnasia allí, un gimnasio cutrísimo, aún encima la gente pagaba una cuota que decía yo, claro, con este dinero formas un club y, ¿sabes? Y tiene unos recursos y unas condiciones muchísimo mejores. Entonces fue por, pero no pensé yo que iba a dar pa tanto, ¿no? Que me iba a dedicar a esto al final. Y nada, a raíz de ahí, pues, monté el club y bueno. E que papel crees que teñen clubs como a Viravolta á hora de formar e de empoderar as mulleres desde nenas? Porque Yo creo que una, visualizar que sí, que la presidenta sea una mujer, porque incluso en deportes femeninos los presidentes son hombres, que es algo que de verdad, o sea, es que no lo entiendo. O sea, porque al final siempre, creo que es culpa nuestra también, ¿no? Dejamos al hombre, culpa nuestra y de la sociedad en general, porque claro, yo dejo al hombre porque le va a ser todo mucho más fácil, lo va a hacer todo mucho más rápido, entonces lo dejo a él de presidente. Pero creo que lo que tenemos que hacer es ponernos nosotras de presidente y si nos cuesta más, pues igual que hablábamos de los referentes que estuvieron trabajando, pues nosotras tenemos que seguir trabajando en ese sentido y si nos cuesta hacerlo 10 veces, 10 veces más, perdón, que un hombre, pues lo repetimos. Y nada, creo que es importantísimo ya el deporte en general, la gimnasia, por el tema de que, bueno, al final el deporte, pues, te hace marcarte una meta, luchar con todos los obstáculos que se presentan, ¿no? En el caso de la gimnasia, bueno, son muchísimas horas de entrenamiento, tienen que compaginarlo con los estudios, luego que tienes una lesión, bueno, lo que hablaba Rosa, ¿no? Del tema de que te pierdes muchos cumpleaños, mucho ocio, y ese sacrificio al final, bueno, te lleva a valorar tus logros, creo que va a fortalecer la autoestima de, bueno, todos los niños y niñas, más niñas ahora mismo que niños. Y eso, la cultura del esfuerzo, creo que es lo que el trabajo duro, la paciencia, que lo conocen desde muy pequeñitos. Y nada, creo que eso los va, como decías tú, llevarlos al éxito, no al éxito de llegar a una competición y ganar, ¿no? Que eso claro que lo queremos, pero el éxito como hago mi trabajo, ¿no? He trabajado toda esta temporada, he sacrificado muchísimas cosas y ha salido el trabajo. Para mí eso es el éxito, ¿no? Que tengan claro que el éxito es que ha salido el trabajo, independientemente de después el resultado, que va a depender de factores externos que tampouco van a estar en tu mano. Sí, a comisaria, vostede decía antes tamén que a veces somos nós as que nos poñemos paus nas rodas, non? E tamén o decía cando decía que hasta os homes están á fronte dos clubs femeninos, non? Que curioso, entón, non sei que cambios se credes vos que serían necesarios para que, bueno, para impulsar as mulleres, para que a súa autoestima flúa máis, non? E sexamos capaces de emprender. Pues yo, vaya por delante, yo también vengo del rural de León y me resultaba un poco. A veces tenía un poco el síndrome del impostor. Cuando llegaba a determinados sitios digo, yo no sé qué hago aquí. No me veía, no me veía, mi yo del pasado no me veía en ese puesto tal. Y entonces creo que ese sentimiento de dejo de hacer mi trabajo para formar o para impulsar no es un tiempo perdido, sino es una inversión en el resto de mujeres que tengan esa oportunidad. Me parece fundamental. Yo también lo hago en cuanto tengo un poco de oportunidad, este tipo de cosas. Y después, animar a las nuevas juventudes para que se incorporen, por ejemplo, en mi caso, a la Policía Nacional. Creo que solamente hay que ver la sociedad. La sociedad está formada por hombres y por mujeres, pues la policía también. Somos un reflejo de la sociedad y tenemos que ser un reflejo de la sociedad y del avance que está sufriendo, con una formación integral. Tienen que formarse. ¿Qué requisitos se piden? Pues los requisitos van a ser siempre unas pruebas físicas, porque se necesita el deporte, salud, te ayuda a mejorar, te ayuda a desconectar, pero necesitas una formación integral en idiomas, porque la sociedad avanza, en normativa, en ciberseguridad. Es decir, es una formación integral e incluso transversal a la hora de tener ese sentimiento de reconocimiento de los sesgos de género, que también tienen que venir ya de base para poder incorporarlos y hacerlos tuyo cuando trabajas. Eso me parece fundamental. Entonces, siempre a toda la gente que quiere incorporarse, pues animarle, porque dentro de la policía hay trabajos muy variados, hay muchísimos campos, siempre vas a encontrar tu sitio, siempre vas a encontrar tu sitio. Es cierto que a medida que vas ascendiendo, asumes puestos de mayor responsabilidad y cedes un poco de hacer lo que te gusta para asumir responsabilidades, que es un poco lo que todas las que estamos ahora aquí estamos haciendo. Asumir una responsabilidad para intentar desde ese puesto pues servir de ejemplo a los demás para que hagan las cosas como tú entiendes que se tienen que hacer. Y Victoria, en matemáticas, A ver, que? Eu penso que O de ter unha rectora, como ves? De ter unha rectora, vamos a tela, vimos a tela de seguro, seguro. Vamos. Creo que vamos hacia la. Non vou ser eu, desde logo. A ver si se postula un home no último momento. Posiblemente, podemos levar sorpresas, pero bueno, malo será que entre as catro que hai, que son moi boas, todo calquera delas, a duda é cal delas, sí. Pero cal, as que están posicionándose están moi ben todas. Bueno, eu creo que desde o punto de vista das matemáticas, ciencias, tecnologías e informática, temos unha crisis de mulleres. Cada vez, antes estábamos mal, pero creo que ahora cada vez estamos peor. Creo que temos que ir todo empeza de raíz, está claro. Decía ela, non, a familia é importante. Non, si non se fala de igualdade na familia, na miña casa éramos tres homes e tres mulleres, tres homes e tres mulleres, que estábamos os seis iguales, o sea, en igualdad total. Nesos meus pais eran traballadores tamén, eran docentes e facían moito, non, por esto. E máis, sobre todo, para as mulleres, porque decían que o mundo no que nos íbamos a encontrar as mulleres era moito máis difícil para acadar, non, a donde quixéramos ir. Bueno, dito esto, o das familias tamén, é dicir, aí temos que facer na sociedade algún tipo de acción. E o primeiro que hai que facer é o tipo de acción en nenos e nenas de infantil e primaria. Infantil están bastante ben, pero en primaria eu creo que hai que potenciar que hai un estudio que saliu fai uns días en Francia que dice que as mulleres son iguales hasta que empezan na primaria. E na primaria en 4 meses xa hai unha diferencia nos gustos de matemáticas, informática, o sea, ciencias, con respecto aos homes. Quero dicir que é aí donde temos que formar e polo tanto temos que formar uns bons profesionales, profesores con perspectiva de género, pero unha perspectiva de xénero que saiban que as matemáticas, para que ás mulleres les guste igual que os homes, pois que Que hai que facer certas accións o sea, didácticas, no ideológicas, didácticas, sin máis. Creo que iso é importante, non? E despois hai moitos outros pasos que podemos ir dando, moitos, non? Pero bueno, que non quero estenderme moito tampouco. Simplemente agradecer de novo ás catro que estiverades hoxe aquí con nós. Moitas grazas polo voso esforzo persoal para ser referentes para outras mulleres, para as mulleres que están por vir, como decía a alcaldesa. Nada, quedamos coa idea de que esta cidade ten mulleres de primeira como a vos, e que hai liderado feminino e en plural, así que moitísimas grazas. Nada, a seguir adiante. Gracias.